Hoxe no Instituto Castro Alobre de Vilagarcía todo o mundo que quixo puido saír do armario. Un xeito de apoiar o colectivo LGTBIQ+, nunhas idades especialmente complicadas. Pues visibilizar un poco a todo el mundo para que deje de criticar a la gente por cómo es o a quien quiere, porque realmente no tiene un objetivo necesario insultar a la gente porque a ti no te guste. Tamén é porque hai xente que non creo que sepa aínda que existe este grupo, porque se entraron este ano en primeiro, tamén para que vexan que teñen alguén con quen estar e que podemos axudar en todo o que necesiten e tamén para divertirnos nós. Pois sí, un xeito divertido e moi animado para visibilizar o colectivo, o tempo que se reivindica a diversidade afectivo-sexual. Fomentar primeiro a visibilidade, facer unha loita contra calquera posible actitude LGTBI-fóbica que seguen existindo e que, pois, en relación á polarización que temos no país e aos extremismos sociais, pois volve a agromar actitudes LGTBI-fóbicas. Pero o certo é que as actitudes LGTBI-fóbicas nunca abandonaron os centros educativos. A rapazada contanos que a día de hoxe seguen tendo que aturar burlas, insultos ou acoso. Creo que hai xente que o fai un pouco tamén para encaixar co seu grupo de amigos, que non é bo eso, e tamén o fai como se fora unha broma, pero non é unha broma. Sigue habendo. E se sigue utilizando como insulto, sexa de broma ou non, molesta. Para loitar contra estas actitudes, dende hai xa 6 anos traballa no Castro Alobre o Grupo de Diversidades Afectivo-Sexuais. Dende a comunidade educativa celebran o interese do alumnado. A implicación é exemplar e ás veces esgotadora, porque, claro, teñen moita máis enerxía, moitas ganas de facer cousas e hai que estar aí acompañando. Realmente son, vos fixades na resposta do resto do profesorado, empúxanos, o alumnado nos empuxa a facer cousas e hai que estar aí. Paloma aproveita tamén para reivindicar que a Xunta tome en serio o asunto. Se a Xunta, se a Consellería non fan unhas políticas activas, o cal quere dicir formación do profesorado, sí, principal, obrigatoriedade de facer este tipo de actividades, costa moito avanzar. Porque engade nestes momentos é o profesorado de xeito voluntario o que se encarga de liderar este tipo de iniciativas.